vale, podémoslo dicir nunha conversa de bar, os rapaces de agora son parvos. Pero temos que facer unha reflexión máis fonda, non? Os rapaces de agora teñen que crear a súa identidade política nun contexto que é moi trapalleiro. Tamén falamos moito de identidades, e sempre que falamos de identidades, que xa é unha palabra que tamén está moi contaminada, sempre falamos de identidade de xénero, de identidade sexual e dunha identidade performativa, non? E se, pois xusto, pinto as unllas, levo o cabelo así, e falamos moi pouco da túa identidade como unha estructura social, política, de clase, económica incluso, e isto era moi necesario falar. Dá igual como ti te vistas, como ti te peines, como ti performes, non? Esa identidade, se non está construída sobre unha identidade onde hai valores reais. Humanos, por suposto, pero tamén sociais. Sobre todo, o que había que transmitirlle á xente nova é que a identidade muda ao longo do tempo. É individual, sí, mas fai parte dunha identidade colectiva. Unha cousa que pasa moito hoxe no galeguismo é que as políticas identitarias deron en que haxa unhas persoas que poñen a súa identidade individual, o propio galeguismo non apostou por esas identidades individuais, por riba dunha identidade colectiva que ten que ver coa cultura e coa tradición, que ten que estar, que ten que ser a base do galeguismo. E despois aí acollemos a diversidade, que non é nada novo,